Gracias, presidente. Bueno, en ningún momento falamos da verdade absoluta. De feito, sorpréndeme a súa intervención porque falamos moi pouco das medidas políticas que neste caso apostamos dentro da oposición, só das medidas que presentamos de educación. Simplemente estamos recoñecendo o esforzo e quen está marcando o camiño do movimento feminista e as mulleres deste país, as mulleres feministas deste país, pero non é ningún grupo da oposición, e volvo a repetir que non queremos, ademais, que ninguna organización política ten a capacidade de facer todo isto que o que están facendo son as mulleres que están aí fora. O que pasa que son vostedes os que non teñen ningún mínimo de autocrítica, nin entenden, nin queren escoitar a todas as mulleres que, por exemplo, saíron o domingo, e que non llo di nin en Marea, nin o Bloque, nin o Partido Socialista, dinllo todas as mulleres que se movilizaron este domingo, dinllo todas as mulleres que mañá van a parar, e a elas é as que non queren escoitar. Por eso, tamén me parece moi significativo que diga que falei de cousas que non teñen nada que ver, porque en realidade reflexa que non, sinceramente, non entenden a vinculación existente entre as desigualdades. Non se pode facer esa separación mecánica, por eso a folga feminista, de feito, está totalmente vinculada con esta interpelación, porque a folga feminista tamén ven a denunciar as agresións sexuais que sufren as mulleres, e a folga feminista tamén ven a denunciar os recortes estructurais que hai detrás destas desigualdades, que son as que despois permiten que os homes se crean coa capacidade de violar as mulleres sin que ademais pase prácticamente nada, porque o problema tamén é que tras as agresións sexuais as que normalmente están culpabilizadas somos nós, que, ademais de sufrir unha agresión sexual, en moitas ocasións temos que pasar unha serie de preguntas totalmente innecesarias. E isto pasa tamén en Galicia, e eu tamén, ademais dos datos, que por suposto hai que coñecer os datos en termos cuantitativos, como xa comentei na miña primeira intervención, igual de importante é coñecer os datos de maneira cualitativa. Temos que empezar a preguntarnos que pasan, que sinten as mulleres tras sufrir agresións sexuais, cales son os motivos de que as mulleres se decidan a denunciar, que experiencia ou que, digamos, que vivencia teñen tras denunciar, por que non denuncian moitas mulleres, por que teñen medo a ir pola rúa, como son estas experiencias que sufren. E, de feito, pareceme que deberíamos aprender, e eu son a primeira que recoñezo que, por exemplo, eu personalmente aprendín moito de experiencias externas, por exemplo, do mapa do medo de Galicia, que unha rapaza, que supoño que coñecerán, organizou, o sea, levou adiante por un traballo de clase que despois continuou nun proxecto moito máis amplio do mapa do medo de Galicia, con relatos concretos de mulleres que nos axudan a visibilizar que hai detrás destes datos. E, de feito, cando formulamos a interpelación e tamén agora, claro que non podemos facer unha lectura simplista dos datos, nin o pretendemos facer que cando suben nin cando baixan, por suposto. Simplemente, sí que é certo que os datos poden demostrarnos que estamos ante unha situación moi problemática, e, como decía, por suposto que concordo con vostede en que, mentras haxa unha soa muller víctima de algún tipo de agresión sexual, teremos que pôr todos os nosos esforzos para que isto non volva a acontecer, non? Por iso, eu cando falo da confrontación non é por unha cuestión partidista. De feito, a min encantaríame que puidéramos chegar a un gran pacto, e penso que nesta Cámara intentámoslo e tivemos, eu creo, boa predisposición, e eu mesma estiven nesa ponencia para traballar o Pacto Galego de Estado para levar ao Senado. O problema é que chegamos a acordos, chegamos a moitos acordos por escrito. Cal foi a única cousa na que non chegamos a acordo? Dotación orzamentaria. E nós, por suposto, non vamos a avalar, como decía, políticas de propaganda, porque para nós un papel que pon cousas cas que concordamos o 100%, como é o Pacto de Estado, se non hai dotación orzamentaria non sirven para absolutamente nada. A dotación orzamentaria do Pacto de Estado é ridícula. Nós esperamos que esta Cámara traballe por un pacto contra a violencia machista galego. E estaremos aí para traballalo. Por suposto que van a contar coas nosas ideas, coas nosas aportacións. Eso sí, se non hai dotación orzamentaria, obviamente non nos terán ali para dar un titular de que Galicia ten un pacto galego contra a violencia machista, porque o que queremos é que ese pacto sexa verdadeiramente, digamos, que teña algunha aplicación real. E se non ten dotación orzamentaria, vemos que como queda a lei, que é unha lei a de 2007 que está bastante máis avanzada que a lei orgánica do Estado, e logo vemos as dificultades que temos para a aplicación da lei. Esa é a primeira pregunta que deberíamos facernos. Por que temos unha lei que é moi avanzada,
que coincidimos, hai cousas que mellorar, pero é unha lei que supuxo un avance, e en que está fallando para que esa lei despois non teña o desenvolvemento que debería ter, nin teña o cumplimento, non? E despois é que teñen unhas intervencións así como moi contradictorias, e teño que dicirlo. Algúns veñen así nun tono moi amable, e eu agradezolle, que a verdade é bastante máis agradable discutir neste tono de voz, pero é que hoxe mesmo pola mañá a oposición recibiu bastantes insultos. Entonces, claro, querer decir que somos nós os únicos que buscamos a confrontación constante, cando hoxe utilizouse dunha maneira demagóxica, cando o propio presidente negoulle ao primeiro grupo da oposición a palabra nun tema como o da igualdade, pois sinceramente creo que todos eses alegatos están un pouco fora de lugar despois do pleno que levamos vivindo hoxe. Despois, gustaríame que fixera tamén, se puidera na súa segunda intervención, falar un pouco máis das medidas concretas que se estiveron tomando dende que gobernan para evitar máis alá dos datos, senón medidas puntuais. E como decía, obviamente creemos que vamos en direccións diferentes, porque os feitos demostran que non estamos polo mesmo. Claro que hai en cuestións que coincidimos, non estamos dicindo que aquí haxa xente que se alegre das desigualdades entre homes e mulleres, pero nós, cando decimos que estamos en cuestións diferentes, porque, por exemplo, unha cuestión como foi a cuestión do aborto, que é unha cuestión que tamén nos interpela como mulleres, que é un dereito sobre o noso propio corpo, hai moita xente do Partido Popular que se nega que as mulleres teñamos capacidade para decidir. E tamén hai moita xente do Partido Popular que nos trata como se fóramos nenas pequenas, con unha actitude moi paternalista, por certo, en moitas intervencións. Non digo que sexa nesta, senón é como unha tónica xeral. De feito, hoxe mesmo falábase das mulleres, das que están aí fora mobilizándose, como se foran utilizadas por determinadas organizacións políticas. Vou rematando, presidente. Como se determinadas organizacións políticas tiveramos a capacidade de manipular as mulleres, que son as mulleres? As mulleres están movilizándose porque teñen motivos dabondo para mobilizarse, porque as desigualdades son insoportables nas nosas vidas, en todos os espazos da nosa vida. Entón non é que ninguna organización política manipule as mulleres para facerlle dano ao Partido Popular. As mulleres están fartas e obviamente por iso vamos a sair mañá e vai a ser unha folga feminista moi masiva.